cara por medo a posibles represalias. Claro, al final somos veciñas daqui da zona, tamén porque durante todo este tempo podemos pois igual sacar máis información ou sacar outros vídeos que nos poden chegar a que isto se axilice canto antes. Ahora que estuvo vendo a policía e máis o Seprona, está todo relativamente limpio a como estaba antes pois de gravar estes vídeos e de que todo isto sexa un caos un pouco mediático. Antes isto era moitísimo peor. O jueves había 8, entre eles 3 cachorros que esa mesma noite desapareceron e non sabemos nada deles. Estamos vendo unha parella de policía local en fronte da casa. Sí, hai denuncia formalizada na policía, todo presentado no Concello, Seprona está ao tanto. Penso e quero pensar que seña polo tema dos cans. Parece que marcha a policía local, non había ninguén na vivenda. Non, ao parecer non estaba na casa, pero bueno, estou segura de que volverán. Vamos a intentar falar outra vez con e que nos dé a versión dos feitos, onte que quedamos cas súas declaracións bastante impactados. Hola, bos días. Mira, chamo do programa Hora Galega, da Televisión de Galicia. A rascar los cojones, que os voy a denunciar a todos. Nos simplemente queríamos... Aquí, que la voy a... Me cago en Dios que voy a salir con la chisma. Largaros de aquí, pero ya. Como é a convivencia? Nefasta, todos os días con chillidos, con olores, con golpes, con gritos. Como ves os cans? Los veo siempre en unha situación nefasta, que ningún ser vivo debería tener esas condiciones de vida. Cada cosa mi putismo. Con tranquilidad. Arráncate de aquí, pero ya. Podo estar na rúa, non ten por que decirlo así. Estoy avisando. Sácate de aquí, que me hincho a leña. Perfecto, pero porque amenazar. No, escoítame unha cosa, estou na rúa e como me sigas amenazando, chama a policía, Estás avisada. Chama a policía, Estás avisada. Pero por Chama a policía, Porque me estás tocando los cojones. Pero yo no te estoy tocando nada, estoy en la calle. Vos cando vos percatades da situación de que hai esta persoa con estes cans en esta situación tan extrema? Pois mira, eu fai casi 2 anos, en setembro do 2024. Que sentides cando vides isto? Voute dicir unha cousa, eu non fun capaz de abrir os vídeos e vinos onte, cando falamos con vos, dame ganas de chorar agora, Eu non fun capaz de velos hasta onte. Eu entendo que son cans, eu entendo que son animais e que non hai que telos nunha sábana de ouro, pero creo que hai un límite que non se pode pasar, que é o maltrato físico, a desnutrición ou o abandono pleno como os teña este home.